túa primeira palabra, doi o campo. Chegou das Américas un home rico e trouxo consigo un negriño cubano, como que trae unha mona, un papagaio, un fonógrafo. O negriño foi medrando na aldea, onde aprendeu a falar con xebreza, a puntear muiñeiras, a botar a todos os abruxadores. Bos días a todos a todos. Eu sou Naira Fernández Otero e xunto con o meu equipo do IESO Carril vimos dar resposta a pregunta que se nos formula. A chegada de persoas de fora é unha oportunidade para o galego? Nós temos claro que a única resposta posible é un claro e firme sí. Se queremos garantir o futuro do galego, temos que cambiar o noso enfoque e por iso presentamos a seguinte tese. O galego non se defende pechando portas, senón abrindo-as ao mundo. A partir desta tese exporemos tres argumentos que explican por que a chegada de persoas de fora pode e debe ser unha oportunidade para a nosa lingua. Un argumento sociolingüístico, un argumento cultural e un argumento educativo. Primeiro argumento sociolingüístico. O galego está en perigo. A transmisión xeracional está fallando e cada vez o castelán gana máis espazo. Ante isto, cal é o camiño? Pecharnos unha burbulla ou abrir o galego ao mundo para conseguir novos falantes? Nós decantamos pola segunda opción. A chegada de persoas migrantes ofrece a posibilidade de aumentar o número de falantes, de incorporar novos perfis, novas voces, novos acentos, novas experiencias, porque sí, o galego tamén pode ser a lingua dos que chegan. Pero para que isto ocorra, hai que ofrecerlles o galego como unha posibilidade real, útil e accesible, e temos exemplos. As cidades como Lugo e Santiago xa hai proxectos que axudan as persoas migrantes a aprender galego. Incluso as persoas de fora que chegan a Galiza ao retornar aos seus propios países promoven a nosa lingua, senón, como coñecerían a Rosalía en Estados Unidos non fose por Katie March, ou como ia interpretar poemas de Cabanillas unha pianista e unha soprano xaponesa se non fose porque Taquiño namorouse de Cambados e da nosa lingua. Ou quen achegaría a Rusia a lectura de poemas de Cabanillas ou Novoneira se non fose polo entusiasmo da profesora Elena Cernova na nosa literatura. Non utopía, é realidade, e funciona. Segundo argumento cultural. A lingua é cultura, é identidade, pero tamén apertura. Cando unha persoa que chega de fora aprende galego está a entrar nun universo cultural, na música, na literatura, na historia de Galicia, pero tamén está a enriquecer ese universo coas súas propias vivencias, co seu propio acento, co seu idioma, coa súa perspectiva. O galego non pode ser só a lingua da tradición, ten que ser tamén a lingua da convivencia, da diversidade, do século XXI. Pero tamén está a enriquecer... porque senón, como podemos explicar que Pontevedra, que a provincia, que... a comunidade... Como podo explicar? Que Pontevedra, que a provincia a que menos inmigrantes chegan, según o Instituto Galego de Estatística, é a que menos galego fala. Por isto, dicimos que a diversidade pode ser un motor de vitalidade para o galego, porque os inmigrantes non son o problema do perda do galego. Non hai mellor maneira de manter vivo unha lingua que facer que se use en contextos novos, xente nova e situacións reais. Terceiro argumento educativo. A escola é o espazo clave para integrar as persoas que veñen de fora, e tamén o lugar do galego pode gañar novos falantes. Segundo datos da Real Academia Galega, cada vez máis nenos e nenas de familias migrantes matricúlanse en galego e o aprenden, e moitos deles falan e sentes orgullosos de usalo. Pero para isto precisase apoio institucional, recursos didácticos adaptados e vontade política, porque se unha persoa que chega só escoitar castelán nos medios, na administración, por que ia pensar que o galego é importante? Debemos facer que a nosa lingua sexa atractiva, sexa útil e, sobre todo, acolledora. E así, o está a facer a Xunta de Galiza, que está a propor un plan para impulsar o galego cara ao 2025. Que ninguén sinta que non pode falar galego por non ter sangre galega, porque o galego, como todas as linguas, non se herda sobre nacemento. Transmítese por afecto, por interese e por oportunidade. En conclusión, a chegada de persoas de fora é unha oportunidade para o galego, pero só se sabemos aproveitala, porque, como decimos na nosa tese, o galego non se defende pechando portas, senón abrindo-as ao mundo. E así o demostramos cos nosos tres argumentos. O primeiro, o sociolingüístico, co que amosamos que se pode ampliar a comunidade de falantes se incluímos as persoas migrantes. O segundo, o cultural, no que defendemos que o galego se enriquece coa diversidade e se volve máis forte e máis aberto. E o terceiro, o educativo, que pon en valor o papel clave da escola como espazo de integración e aprendizaxe, porque en tempos de cambio ou abrimos o galego ao futuro ou condenamos o pasado, e nós eliximos o futuro. Un día morreu un rico e Panchiño trocou de amo para ganar o pan. Moitas grazas. Moitas grazas, doutor Montón, e doutora Montón.
3 anos cos meus compañeiros e compañeiras chegando a esta fase do debate. Levamos 3 anos analizando e estudando a problemática do galego. Sempre a buscar culpables, sempre a buscar solucións e sempre botando balóns fora para fuxir da nosa responsabilidade. Pero iso non é culpa nosa, senón dos que realmente teñen que asumir a responsabilidade da situación do galego. Este é un ano máis. Tanto vos como a nós ímonos esforzar en tratar de dar coa solución para o galego. O que si temos claro é que esa solución non pasa polos migrantes. A xente de fora non vai ser a panacea para o galego. Ola, son Laura e co meu equipo de Escanido composto por Adriana, Ida e Irene imos defender que a xente de fora non supón oportunidade algunha para o galego. A oportunidade temos que ser nós, dai a nosa tese. A nosa lingua non é tarefa doutros. Imos encender esgrimindo 3 argumentos consistentes. Un primeiro argumento centrado na situación crítica da nosa lingua. Un segundo argumento que fará fincapé na falta de instrumentos de integración na lingua e finalizaremos poñendo en evidencia os perigos de que a Administración galega non tome en serio a nosa lingua. De todos é coñecida a enquisa publicada no ano 2024 polo IGE sobre a situación do galego. Os datos son demoledores. Hai un retroceso esmagador no uso da lingua, en todas as franxas de idade. O rural xa non é o bastión de resistencia da lingua, porque tamén perde falantes. As cidades e as vilas pequenas seguen en caída libre. Que pasa? Niso consistía a política lingüística da Xunta. Consistía en afastar os falantes da súa lingua propia. Era deixar morrer o galego? Parece que sí. Son moitos os anos de porfía da nosa administración en facer do galego unha lingua sen falantes. Todo o mundo ama a lingua, como di Carlos Callón, pero resulta que cada vez a fala menos xente. Pero non pasa nada, porque como está a chegar xente de fora, van ser eles os que tomen a iniciativa de falar galego, e así o número de falantes aumentará, e os fillos destes emigrantes tamén falarán galego, e recuperaremos así a transición xeracional da lingua que os propios galegos botamos a perder. Mirade, anos isto lembranos o conto da leiteira, que ao final de tanto vaduar acabou por tirar o balde e quedou sen leite. Porque se miramos os datos, decatarémonos de que a pesar de que chega xente, a perda de falantes continúa. No ano 2023 chegaron cerca de 26.000 persoas a Galiza. No ano 2024 a perda de falantes continúa. Se os migrantes se incorporaran á nosa lingua, ese feito tería que terse notado, e non é así. Isto condúcenos ao noso segundo argumento, centrado nos instrumentos que se ofrecen aos estranxeiros para aprenderlles o galego. Mais aló de campañas que invitan a botar a lingua e introducións ao idioma pouco serias, as persoas de fora que queren aprender galego atopanse con un muro, e ese muro chamase castelán. Porque, mirade, se examinamos o programa de apoio ao alumnado estranxeiro que publicou a Xunta, vemos que insiste na adquisición de linguas, pero non na adquisición exclusiva do galego, porque segundo o Estatuto de Autonomía temos o dereito a coñecer o galego, pero non a obriga. E esa é a desculpa perfecta para que o alumnado que chega de fora e asiste a clases de adquisición de linguas aprenda exclusivamente o castelán. Dentro deste programa tamén está prevista a inmersión na cultura galega, pero sempre acompañada pola cultura española, como se a nosa cultura non se entendese de seu e tivese que ser contextualizada dentro da cultura española. Tamén atopamos dentro deste programa medidas complementarias para a adquisición do galego, que consisten en cursos de lingua fora do horario escolar. Pensade un momento, como vai interpretar isto un rapaz ou unha rapaza que veña de fora? Un curso de lingua despois de sair da escola? Unha carga extra? Un traballo máis? Unha razón máis para afastarse do galego? Sen falar dos 2 anos de sección da materia de lingua galega dos que dispón o alumnado de nova incorporación ao noso sistema educativo. Polo tanto, a aprendizaxe do galego por parte da xente de fora é un acto de voluntarismo, ou diría máis, de heroísmo, porque todos son atrancos. Vayamos agora co terceiro argumento, corolario da nosa argumentación. Como xa adiantei na miña exposición, non tomar en serio a lingua como fai a nosa administración entraña moitos perigos. A Xunta tomou moitas decisións desacertadas, como o Estatuto de Autonomía, o Decreto de Plurilingüismo e tantas outras disposicións que, sen pé nin xeito ou con clara intencionalidade, reducen a presenza do galego. A perda de falantes é evidente e irreversible. Non é a xente de fora a que nos vai axudar a capear este temporal. Non imos recitar a ningún galego falante, pero non son o revulsivo que precisa o galego, porque a nosa lingua non é tarefa doutros. Moitas grazas. Co tempo, fíxose mozo comprido, sen máis chatas que a súa cor. Aínda que era negro, como pote, tiña gracia de abondo para facerse querer de todos. Engomingado, cun carabelo enriba da orella e unha polda de malva na chaqueta, parecía talmente un mozo das festas. Moi bons días a todos. O meu nome é Marta Barcala e son a encargada de realizar a primeira refutación para o equipo de IESO Carril. Dende o noso equipo, posicionamos
posicionamos completamente a favor da pregunta plantexada. A chegada de persoas de fora é unha oportunidade para o galego? É dicir, pensamos que sí, que a chegada de persoas de fora é unha gran oportunidade para a nosa lingua. Sen embargo, desde o equipo contrario alegan de que non, de que isto non beneficia a nosa lingua. En primeiro lugar, nos din na súa tese que a nosa lingua non é tarefa de outros, pero, como ben dicides vos, a nosa lingua cada ano está perdendo máis falantes, e se chegan persoas de fora e damos a coñecer a nosa lingua cada vez acadará moitos máis falantes. Seguides dicindo no vosso primeiro argumento que o galego está nunha situación crítica e que é precisamente por isto polo que os migrantes son unha oportunidade para a lingua, pois, segundo o Instituto Galego de Estatística, na provincia de Pontevedra, onde menos inmigrantes residen, son onde máis se fala galego, sí? De verdade crees que a xente de fora está disposta a aprender a nosa lingua, se literalmente nós que somos de aquí rechazándola? Vale, pois, segundo o Instituto Galego de Estatística, nas provincias onde máis inmigrantes residen, que son Coruña e Ourense, é, a súa vez, onde máis galego se fala. Entón, os inmigrantes non están a resultar un problema para a perda da nosa lingua. Ben, seguindo por este segundo argumento, onde cinco instrumentos que se aprenden no galego non son efectivos, pero, señores, Cáritas xa puxo en marcha o proxecto Abeira que ofrece talleres en galego para persoas sudamericanas, que xa está a funcionar. E tamén, a Secretaría Xeral de Educación ofrece cursos en galego que xa están a alcanzar máis de 35.000 visualizacións. Por lo tanto, os instrumentos que ofrecemos dentro da nosa administración para dar a coñecer o galego están funcionando. Por último, no seu argumento fala que a administración non toma en serio a nosa lingua, pero como podes explicar vostedes entón que a Xunta de Galicia cada ano convoca axudas para que os centros educativos fomenten o uso de galego con actividades? Ben, agora sí, gustaríamos referirme ao noso primeiro argumento, o sociolingüístico. Pois ben, a chegada de persoas de fora é unha oportunidade para o galego. É certo que nos últimos anos o galego está perdendo falantes, pero se cada vez son máis as persoas que chegan a nosa terra, cada vez van ser máis as persoas que coñezan a nosa lingua. E, diría máis, cada vez van ser máis as persoas que poñan en valor a nosa lingua, porque si, suíces, equipo contrario, os migrantes poñen en valor o idioma galego. Temos o exemplo de Andy Chichester, o estadounidense que está triunfando nas redes sociais falando galego. Nunha entrevista que lle concedeu a Voz de Galicia, o estadounidense afirmou que non pode comprender os galegos que non falan galego. Estarán de acordo con nós en que non son os migrantes o problema de a perda do galego, senón que somos nós os que debemos facilitar a aprendizaxe destas persoas da nosa lingua. Continuando por o noso argumento cultural, dicirlles que a diversidade cultural pode ser un motor de vitalidade para o galego sempre que se creen espazos reais onde a lingua este posta en valor e teña presenza. Non se trata de conservar o galego como algo antigo, senón de facelo útil e vivo no presente. E que mellor maneira de facer isto que utilizalo na vida cotiá con persoas novas e diversas. Ademais, os datos desmenten que a inmigración sexa un problema para o galego, pois, segundo o Instituto Galego de Estatística, nas provincias como en Coruña ou Ourense, son onde máis galego se fala e, á vez, onde máis inmigrantes residen. Por iso, abrir o galego a diversidade non é diluílo, senón darlle forza. Porque unha lingua vive cando se fala, cando se comparte e cando se transforma coas persoas que usan. Por último, o noso argumento educativo. Como xa explicamos na nosa argumentación, son máis as persoas que cada vez escolarízanse en galego. E a clave está en garantir que estas persoas poden aprender o galego. E xa está facendo a Xunta de Galicia que puso en marcha máis de 100 cursos de lingua e cultura galega dirixidos por persoas non nadas en Galicia. Antes de rematar, gustaríame recordarles a nosa tese. O galego non se defende pensando portas, senón que abrindo-as ao mundo. Tamén Panchito, unha noite de estrelas, deu no Maxín a idea de sair polo mundo a cata de riquezas. Moitas grazas. Bo día, son Adriana, veño de Ferrol e xunto con o meu equipo estamos totalmente en contra de que a xente de fora sexa unha oportunidade para o galego. Para comenzar, na vosa quenda de refutacións, comecei facéndovos unha preguntiña na que comentastes, máis ben respondiches, que nas provincias como da Coruña, que é onde atópanse máis migrantes, é onde máis galego se fala. E eu, que son de Ferrol, non o teño moi claro, Pero bueno, a miña compañeira Ida, na segunda quenda de refutacións, profundizará máis no tema. Para seguir co debate, gustaríame continuar coa vosa introducción, na que tedes moi claro, moi seguro, afirmades firmemente que a resposta á pregunta é sí.
cambiar o enfoque, non pechar as portas, que é máis o que defendedes, non? Porque decides que, falando só a xente de Galicia, galego, estamos como que reducindo a lingua, pechando as portas aos demais, pero que non é pechar as portas aos demais, é que se non somos nós, os galegos, a xente de Galicia, os nativos, os que coñecemos a lingua, os que defendémola, se non somos nós os que loitamos por ela, que imos facer? Que vai ser entón? Porque, eu quero dicir, eu falo moitas linguas, teño moi claro que non podo falar como un francés, hai expresións que non vou a saber, hai un registro cultural, e que é máis algo trascendental, é algo que adquírese, é unha descendencia. Perdón. Tamén insistides moito en que estamos pechándonos nunha burbulla. Eu non teño totalmente claro isto, porque, como xa dixen con anterioridade, realmente o que facemos é loitar polo noso. Como di a nosa tese, como moi ben o explicou a miña compañeira Laura, somos nós os que temos o poder do cambio, non a xente de fora, que non coñece a lingua. Porque, por outra banda, tamén decides que a xente de fora vai vir e vai devalorizar a lingua. Poñedes como que, é señal, o galego, vai vir a xente de fora, a xente de fora pode aportar características dos seus propios idiomas, dos seus propios países mesmo, pero en realidade eu creo que estáse a desvalorizar, estáse a perder a esencia, porque os fallos que se cometen, os castelanismos, por exemplo, mesmo unha persoa que ven de Salamanca aquí a Galicia a falar, é que non. Entón considera que todo o proceso de evolución da lingua galega é un fallo, porque se produciron cambios? Non estou dicindo iso. Realmente, o único que estou facendo é afirmar que, efectivamente, unha lingua está viva, e cando unha lingua está viva, está cambiando. Pero adoptar características de fora, que non son realmente un desarrollo digno da lingua, porque non é que a lingua evolucione, é que a lingua contamínase. Gustaríame seguir falando do tema de educación, porque creo que podemos estar de acordo en que é un problema. O sistema educativo non está a axudar. Non está a axudar. Eu mesmo teño compañeiros aquí en Ferrol, que falades de que Coruña temos moitos migrantes. Pois sí, teño moitos compañeiros que son migrantes. Como ben dixo a miña compañeira Laura na introdución, iso de estar exento 2 anos mínimo cando ves, pois non é algo que motive precisamente a aprender. Non, teño un compañeiro peruano, el dime mismamente, non, eu estou exento de galego, para que vou aprender galego, se non o necesito para nada? Non deberíamos de cambiar iso? Non debería a Xunta mesmo, os galegos, non deberíamos optar polo cambio? Non deberíamos de ser nós os que teñamos a iniciativa? Realmente temos que deixar que a nosa lingua sexa tarefa de outros? Moitísimas grazas. Gabriel Panchito sinteu, como todos os mozos da aldea, os ancellos de emigrar. Moi bo día a todos, o meu nome é Regués González e teño o placer de realizar a segunda das refutacións a favor para o equipo do Colexio de Iso Garrido. Gostaría de comenzar falando do equipo contrario, sobre todo da súa anterior quenda, no Carlos din, primeiro a pregunta que realizan, se os de fora van a aprender a nosa lingua se nos a rexeitamos. Eu queria preguntarles por que pensan que os galegos non falamos galego. É unha cuestión lingüística? É unha cuestión cultural? Non. É unha cuestión histórica que nós temos ese complexo de inferioridade fronte ao castelán, pero que en ningún momento as persoas que veñen de fora teñen idea deso. E se ti non coñeces algo, non vas ser consciente de que existe e, polo tanto, non vas rexeitalo. É aquí onde vemos que as persoas de fora son unha gran oportunidade para o galego, porque despois nos comentan de que adoptar características de outros idiomas de fora é negativo. Entón, eu preguntolle se todo este proceso de evolución dunha lingua que tamén evoluciona en contacto con outras linguas, porque as linguas son cousas que están vivas e que
medran en contacto con outras foi totalmente negativo. Entón, temos que falar como se fala o galego fai 10 séculos. Parece que estás a falar dos estranxeiros, pero creo que te estás a olvidar de que a xente de fora de Galicia, o sea, por exemplo, de Salamanca, de Madrid, coñecen a lingua perfectamente. Sí, pero que ningún... Pero, cara, é a súa pregunta. É un comentario, que a xente coñece a lingua, por que non iba a falala? Dis que non a falan porque non a coñecen. Falas de descoñecemento. Non, falo de descoñecemento dese complexo de inferioridade que temos os galegos fronte ao castelán. Non falo de que descoñezan a nosa lingua. E tampouco falo de que non estén falando a nosa lingua, senón de que temos unha oportunidade. Porque, señores, na súa introducción nos din que os emigrantes non son a panacea para o galego. E estamos de acordo. Pero que en ningún momento defendemos que os migrantes vayan solventar todos os problemas da nosa lingua, senón que simplemente, como vemos na pregunta, é unha oportunidade. É dicir, aportanos máis beneficios que perxuicios. Dis que o resto de España non coñece que o galego está minorizado, pero é o resto de España o que, por exemplo, nas redes sociais son os que se están a meter con o noso acento. Vale, pero é que en ningún momento estamos falando de que os que se van a meter con o noso acento non poden chegar a Galicia, porque eso, en realidade, son unha minoría que salen nas redes sociais e que xa pensamos que todas as persoas odian Galicia e que non queren vir aquí. E eso é por culpa do complexo de inferioridade que temos os galegos frente ao castelán, que vemos un vídeo nas redes sociais e xa pensamos que todas as persoas nos odian. Pero non é así, non é así, porque hai moita xente, moitos exemplos, como os que puso a miña compañera Marta, a miña compañera Naira, de persoas que veñen de fora, sobre todo de outros países, de outras linguas que non teñen nada que ver co galego, é dicir, do inglés, do rumano, e que chegan a nosa terra e falan e aprenden a nosa lingua perfectamente. Despois, gustaría comentar o seu primeiro argumento no que nos din que menos xente fala galego por culpa da Xunta e que chega a xente que a perda de falantes continua. Ben, señores, pero que non estamos dicindo que os migrantes vayan resolver todos os problemas da nosa lingua. É claro que non é así. Senón que simplemente estos son unha oportunidade para a nosa lingua, que van ter máis beneficios que perxuicios. E van ter máis beneficios, primeiro, polo noso primeiro argumento, no cal dicimos que van a haber máis falantes. Segundo, vai ter máis beneficios porque vai ser unha lingua moito máis rica, porque as linguas evolucionan en contacto con outras linguas, porque son constructos vivos. Despois, o segundo argumento, no cal nos din que o castelán é un muro para os de fora para aprender galego. E isto non é así porque xa lles demostrou con exemplos as miñas compañeras Marta e Laia. En conclusión, a chegar de persoas procedentes de fora é unha oportunidade para o galego porque, como dicimos, na nosa tese, o galego non se defende pechando portas, senón abrindoas ao mundo. É unha mañá de moita textura, rasgou polas escaleiras dun Traspalda. Moitas gracias. Bo día a todos e a todas, eu son Ida e xunto cos meus compañeiros vou a seguir defender que a nosa lingua non é cousa de outros. En primeiro lugar, como xa dixo a miña compañeira Adriana, nós somos de Ferrol. Vos mencionades que a provincia de Coruña ten moitos galegofalantes, pero nós, dende o noso punto de vista de Ferrol, estamos opinando totalmente o contrario. Ferrol é un lugar onde ten moita xente de Mariña, moita xente que ven de Andalucía, por exemplo. Toda esa xente din, para que imos aprender a falar galego se non nos sirve de nada? Viven en Galicia, estudan en Galicia, conviven cos galegos, están a dicir día a día que o galego non vai servir de nada. ¿Sí? En ningún momento dicimos que en Ferrol falan moitos galegos, senón que simplemente nas provincias de Galicia, nas provincias de Coruña e de Ourense, que son as provincias que menos migrantes, que máis migrantes teñen, é onde máis se fala galego. Nós estamos a falar da provincia de Coruña, e Ferrol é unha das grandes cidades da provincia de Coruña, xunto a Coruña e mesmamente Santiago. Estamos a falar dende a nosa propia experiencia, e é por iso que nós argumentamos que non é así. Sí? Entón vostede que considera que o seu criterio que o mellor coñece a 500 persoas de Ferrol é máis importante que unha evidencia que temos nós do Instituto Galego de Estatística? Non, pero o que estamos a facer é respaldarnos na nosa propia experiencia para
convencernos maiormente de que esa non é a situación, non é a solución, porque tamén é verdade que vos nos estades a acusar de que estamos en contra dos migrantes, cando eso é totalmente mentira. O que cremos é que o galego, primeiramente, debe depender dos galegos. Para nós, un galego é unha persona que ama Galicia, que ama a súa cultura e, sobre todo, ama a nosa lingua, o galego. Non estamos a opinar que a xente de fora non poda vir a Galicia, non. Todo o contrario. Precisamos xente de fora, por exemplo, para o turismo, que é unha grande aportación que reciben todas as terras. Pero creemos que o galego non pode depender deles. Tamén gustaríame facer fincapé nunha frase que dixéchedes na vosa quenda de refutación primeira, que foi que a xente de sangue galega é o galego. Nós non cremos iso, para nada, sí? Nós non estamos defendendo que o galego teña que depender de persoas migrantes, senón que estas son unha oportunidade, porque presentan máis beneficios que perxuízos. Por exemplo, como ti presentas no caso do turismo, se todas estas persoas migrantes falaran galego para facer, por exemplo, as guías, non sería unha oportunidade para o noso idioma? Vos os estades a basear en supostos. Nos estamos tentando basearnos na realidade que ten agora mesmo Galicia. Nos creemos no traspaso da lingua interxeracional. Agora gustaríame facer unha cita de Heidegger, un filósofo moi coñecido. O ser humano fala. Falamos na vixila e no sono. Falamos sen parar. Incluso cando non pronunciamos ningunha palabra, senón que escoitamos ou lemos, falamos tanto se nos adicamos a unha tarefa ou ao ocio. Falamos constantemente dunha forma ou doutra. E agora deixo caer unha pregunta. Cando empregamos unha lingua que non é a materna, falamos desta maneira. Se perdemos a transmisión interxeracional entre xente da propia Galicia, volvo a insistir e insisto que é prácticamente imposible a supervivencia da nosa lingua galega. E ese o real problema que a nós asustanos. Moitas grazas a todos e este é o final da miña quenda de refutacións. Boa tarde, son Irene, e tras as intervencións dos meus compañeiros queda completamente demostrado que a nosa lingua non pode depender das persoas de fora. Non supoñen unha posibilidade real para a súa supervivencia. Aceptamos que é un grao de area máis para posar un fío de esperanza, pero sempre cando se acompañe de unha boa política lingüística que por fin consiga frear o descenso de galegofalantes e a ruptura da transmisión interxeracional que estamos a padecer. No vosso discurso centradesvos nos seguintes argumentos. Partindo da tese, o galego non pode defenderse pechando portas e non abrindoas ao mundo. Sostedes vosso discurso en argumentos etiolingüísticos, falades de novos acentos, de novas voces, falades dun novo universo cultural, de deixar atrás a lingua de tradición, falades de espacios educativos, da importancia que teñen no aprendizaxe, sen embargo, non nos convenciches. Seguimos a estar convencidos, e tal vez aínda máis tras o debate, que os migrantes non supoñen unha posibilidade para o galego. Como ben anunciou Laura no seu discurso inicial, nós creemos que a solución serían tres. A primeira, deberíanse analizar en profundidade a perda de galegofalantes que estamos a padecer dende hai moito tempo. 2. Habería que poñer remedio a falta de instrumentos para a integración da lingua. E por último, a administración debería tomarse en serio por fin os problemas da lingua de castelán. Porque a nosa lingua non é tarefa de outros. Non podemos delegar a nosa responsabilidade na xente que veñe de fora para parar o descenso empicado de falantes de galego que estamos a sufrir. Non ten ningún sentido pensar que unha lingua minorada vai a topar a forza que necesitan os migrantes. Non podemos pensar que a fenda interxeracional vai ser suplida pola chegada de familias de outros territorios que van ver no galego a súa maneira de integración nun novo lugar ou novas oportunidades laborais. Porque todos aquí somos conscientes das dificultades que supón vivir en galego. Porque os casos de xente de outros lugares que fai do galego a súa lingua cotiá son anecdóticos e ben riquiños, pero non supoñen unha posibilidade real para a súa supervivencia. O que si necesitamos é un pacto social e político pola lingua, e isto non o digo eu, senón Enrique Monteagudo no seu discurso a ser investido presidente da Real Academia Galega. Dixémonos de agardar un milagre que veñe de fora e centrémonos en solucionar os nosos problemas aquí e agora. Tomemos medidas para a perda de galegofalantes porque se non o facemos nós, ninguén vai aportar a solución. Dixémonos de contos de leiteira.
Dixémonos de lerias e poñémonos a traballar en medidas eficaces e precisas. O galego conta con nós e non podemos fallarse. A chegada de xente de fora de Galicia non é unha oportunidade para o galego. A única posibilidade real da que dispón o galego de Galiza, a única posibilidade real da que dispón o galego para non desaparecer somos nós, a mocidade galego-falante. A nosa lingua non é cousa doutros. Moitas grazas pola vosa atención. Panchito ia campiño da Habana, e os seus ollos bollados e gigantes escubicaban no mar as terras deixadas pola boca. Nunha rúa da Habana, ponendo Panchito o foco na leva da súa aldea, confesou que está buscando. Ai, eu non me afabo desta terra de tantos ollos. Eu non me afabo desta xente. Bos días, meu nome é Pablo López López, estou aquí para finalizar este debate facendo a conclusión da postura a favor. Gustaríame agradecer o primeiro de todo ao xurado, ao público e, por suposto, ao equipo contrario. Comezarei agora falando deste último, cando a pregunta a chegada de persoas de fora de Galiza é unha oportunidade para o galego, aportaron os seguintes argumentos. No seu primeiro argumento, o de Crisis da Lingua afirmaban que o galego encontrase nunha situación crítica. Nós conseguimos desmontalo con datos do Instituto Galego de Estatística, onde se din que a provincia de Pontevedra, onde menos inmigrantes hai, é onde menos se fala galego, porque, señoras e señores, as persoas que veñen de fora non son o problema do desuso da nosa lingua. No seu segundo argumento, o de falta de instrumentos, afirmaban que non hai recursos que se ofrecen para aprender o galego. Nós pudimos explicar que si que os hai, como o proxecto de Aveira de Cáritas, que fomenta o uso de galego para as persoas sudamericanas. No último argumento, intentaban explicar que a administración non toma en serio o galego en lugares como a escola. Pero nós desmontamos o argumento explicando que si que o toman, senón porque a Xunta fomenta o seu uso con actividades nos centros educativos. Pola contra, nós deixamos moi claro coa nosa tese o galego non se defende pechando portas, senón abrindo-as ao mundo, que as persoas que veñen de Galiza supoñen unha oportunidade para o galego. Para sustentar esta tese, nos apoiamos nos nosos tres argumentos: un argumento sociolingüístico, un argumento cultural e un argumento educativo. No noso primeiro argumento, o sociolingüístico, demostramos que a chegada das persoas migrantes ofrece a posibilidade de aumentar o número de falantes. Argumento que quedou evidenciado co exemplo de Kathleen March, que traduciu a obra de Rosalía de Castro ao inglés. Con o noso segundo argumento, o cultural, evidenciamos que o galego refórzase coa diversidade. Argumento que foi demostrado por datos do Instituto Galego de Estatística. No noso último argumento, o educativo, poñemos en valor o papel da escola como espazo de aprendizaxe en galego para as persoas migrantes. Argumento que quedou evidenciado por datos da Real Academia Galega. Remato. A historia que hoxe compartimos ensínanos que as persoas que veñen de fora tamén poden amar, falar e coidar o galego. Cada persoa que veñen de fora é unha oportunidade para que o noso idioma mantéñase vivo, creza e mestúrase coas historias do mundo. Señoras e señores, o galego non se defende pechando portas. Ábrese, así, enfórzase, faise máis forte, máis hermoso, máis noso. Porque, como diga a nosa tese, o galego non se defende pechando portas, senón abrindo-os ao mundo. Moitas grazas.